Sorprender, emocionar e encher de vida todas as parroquias do municipio é o obxectivo que pretende acadar o Concello de Poio coa programación de Nadal que ten preparada para este ano. O protagonismo do Nadal de Poio non ten un número de luces, sino que o verdadeiro protagonismo o ten o que temos aquí a nosas espaldas, que é a participación. Decir, o Nadal de Poio nace cuns piares moi profundos, desde que nos chegamos ao goberno, pois apostamos polo Nadal e se dá pois unha casuística que fai 3 anos os veciños de Poio para disfrutar do Nadal se desplazaban a outros concellos e logramos pois en este pouco tempo que eso se reinvertira, é dicir, ahora son os veciños de outros concellos limítrofes os que veñen a disfrutar da programación ao noso concello. A programación arranca este sábado 29 de novembro coa festa de inauguración na Praza do Mosteiro. Ademais do prendido das luces, haberá música e animación. Este ano correrá a cargo de usuarios da Asociación Down Pontevedra Xuntos. O ano pasado fora feito polos alumnos de Son 23, este ano será por a Asociación Síndrome de Down Pontevedra, Xuntos, que ten alumnos tamén e alumnas do noso concello, e a partir xa das 7 da tarde se dará inicio nas proximidades da Praza do Mosteiro, na mediación do concello, pois ese inicio do Nadal de Poio. Este ano volverán as aldeas de Nadal, serán 7, unha en cada parroquia. Como novidade, será a primeira vez que uns elfos máxicos visiten Poio. Eles serán o fío condutor para que cada aldea sexa un lugar máxico con animación, música e bailes. Estábamos, por exemplo, na escola do poblado do Bao e podíamos ver como xa críos de 3 e de 4 anos son os que decoran realmente esas aldeas que están en todas as parroquias. Logo, hai elementos do Nadal de Poio que desde o seu inicio funcionaron e se repiten, decir, unha programación que se estende por todas as parroquias. Hai que decir que o Nadal de Poio estamos falando dos Nadales con máis programación de toda Galicia. Tamén repite a aposta do Concello pola carpa de Poio Máxico. Instalarase na seca, converténdose no escenario de obradoiros, zona de xogos e actuacións. Pasarán pola carpa os espectáculos Os Tres Porquiños, Pica Pica, Gramola Gominola ou varias sesións de maxia. Un Nadal gratuito, é dicir, estamos falando de actuacións de máxima calidade e nós o que queremos que do Nadal de Poio disfruten toda a veciñanza e de concellos limítrofes e o van a poder facer de forma gratuita. A programación inclúe tamén a tradicional Papá Noel da Moteira o 21 de decembro, a carreira de San Silvestre o 31 ou a visita de Papá Noel ás parroquias. En canto os Reis Magos farán parada dobre no concello, o día 5 visitarán as parroquias e os 6 estarán na gran cabalgata, con festa final na carpa de Poio Máxico.